O meu avó era madeiro, entonces moitas veces viña, tiña a parte que tiña fincas por aquí, viñamos a dar unha volta. Entonces el falaba ca xente que había por ali, o que compraba os pinos, eso, entonces, falando con eles, íbame dicindo, mira, pois ali hai unha mamo, ali hai un petrolífero, hai un gravao, que realmente o que lle chamaban era gravaos. Entonces, cando subíamos, íamos velos, entonces, máis ou menos íbame, acordoume aquí sempre isto porque chamaban o trono da raíña. O trono da raíña é unha pedra que hai, unha rocha, e esa rocha pois ten aí un hueco, entonces nese hueco onde se sentaba. Desde aí dicía que tamén miraban moito para ver as vacas, era un sitio así de esparcimento, non? Dixéronme xa que había aí uns gravados nas pedras, entonces, mirando, apareceu, xa o encontramos. Home, este é un petrolífero, está moi desgastado xa pola erupción, por eso, pero, sin embargo, ainda se ve, ainda se nota onde está.